En Alemania hay 5 letrados de galego. Están Kiel, en Berlín, en Tübingen, en Heidelberg e o meu que é Trier. Tratábase de que recibir aos 5 lectores que veñen acompañados por un grupo de alumnos das distintas universidades. A idea é que coñezan a realidade do país no que se fala a lingua. Por primeira vez vin que non hai somente un España moi seca como se coñece do sur, senón que é unha rexión moi verde que non tiña idea que existe antes. Gústame moito galego porque creo que a xente, a vida aquí en Galicia é un pouco máis silencio que en Alemania. Poden manter unha conversa en galego, falar galego, e sobre todo non teñen complexos, para min é o máis chamativo. Aprenden rápido, quizás un pouco máis rápido que a min o alemán. Normalmente a xente se quedan moi sorprendida cando eu, como a estranxeira, les fala en galego. O que me gusta moito que ten moitas palabras propias. E tamén non ten somente unha palabra por unha cousa, senón que hai moitas, porque varia moito da rexión a rexión, e iso creo que é unha fala moi rica. Ben falado! Cando vemos unha vaca no prado, que está facendo? O cel. Cal é o oficio do que traballa co ferro? Ferreiro, ves como sabes? Sempre houbo xente que pensou que o galego non pasaba do cebreiro. E nunca foi certo porque en todas as partes do mundo hai galegos que falan o galego na casa e na relación con outros emigrantes. Agora, co retorno, están chegando a Galicia adolescentes nados en Suiza e Alemanha que teñen o galego como primeira lingua. E vostedes coñeceron aquí licenciados húngaros, polacos e romaneses que falan o galego perfectamente e hoxe acaban de ver universitarios alemáns que traducen a nosa poesía á súa lingua. O galego está tendo unha proxección internacional que nos enche de felicidade e vostedes que o saben débeno contar porque non é cousa de estar sempre chorando a morte da becerra. Claro que os que pensen que o galego non pasa do cebreiro que o sigan pensando. Abur.